quería agradecer tanto al Museo de Pontevedra como a María que nos invitara tanto a José Ramón como a Emilio como a mí a participar nestas jornadas e a todos os presentes por ter vido. É unha comunicación que elaboramos entre Emilio Ramil, José Ramón Martínez e máis eu. Eles dous hoxe, por motivos personais, non poden estar presentes. Do que vamos a tratar son das arquitecturas efémeras nas obras da autovía de Santiago a Lugo. En total foron realizadas 22 intervencións arqueolóxicas que derivan dos traballos de control e seguimento durante as obras de construcción da autovía. Nelas se documentan puntos de interés arqueolóxico dun período moi amplio, desde calcolítico e bronce ata época moderna, normalmente estes últimos relacionados con estructuras de parcelación do medio agrario. Se documentan moitísimos tipos de estructuras, bueno, se abedes aí, fondos de cabana, fosas tanto do calcolítico bronce como do ferro inicial, fosas funerarias, delimitadoras de asentamentos prehistóricos, fosas carboneiras, fogares. Bueno, resulta imposible facer un resumen de todas estas intervencións en media hora. Entonces decidimos tratar 4 xacementos arqueolóxicos, non 4 xacementos arqueolóxicos, senón centrarnos en 4 xacementos ou nas estructuras máis destacadas deses 4 xacementos, e logo ao final, en función do rápido que consiga falar eu, pois vamos facer unha moi breve vista das estruturas máis destacadas dos restantes. O primeiro xacemento que escollimos para esta presentación son a excavación en área que se levou a cabo na zona de Mazadouro e Arregada. Foi unha intervención que dirixiu Xosé Ramón. Foron identificados 36 fondos de cabana, unha fosa, unha estrutura indeterminada e un fogar. Bueno, esta é unha vista aérea logo de rematada a intervención. Como podedes ver, o xacemento arqueolóxico esténdese máis alá da zona da intervención arqueolóxica. Isto foi unha constante en todas as actuacións, como xoe pasar nestas intervencións que teñen lugar en relación con obra pública. Ao final, faxe a intervención na zona afectada pola obra ou, como moito, na banda de expropiación, neste caso, na banda de expropiación da autovía. Isto non ten, digamos que, unha incidencia grave no que sería un traballo estrictamente de arqueografía, pero posiblemente si poda ter unha incidencia importante en traballos de interpretación dos xacementos, porque en prácticamente ningún caso conseguimos delimitar o xacemento, polo tanto non sabemos que porcentaxe de xacemento está excavado en moitos casos e polo tanto hasta que punto os datos que obtemos son representativos. Escollimos este xacemento porque de todos os xacementos de fondo de cabana que excavamos na autovía, este é o que ten unha maior densidade de estructuras. Fixades que temos fondos de cabana e temos numerosos buratos de poste. Escollimos este por outro motivo tamén. De todos os xacementos con fondos de cabana que excavamos na autovía, en ningún deles, salvo neste, atopamos fondos de cabana que estiveran a súa vez cortados por outros ou que estiveran relacionados estratigráficamente con outros. De tal maneira que, incluso comentamos moitas veces, nos daba a sensación que nuns poboados de materiais perecedeiros donde a ocupación supostamente non é continua e donde, lóxicamente, hai que facer continuos traballos de adecuación, non conseguíamos distinguir fondos de cabanas, falo sempre nos traballos realizados na autovía, onde houbera pois reformas, onde houbera unha cabana que cortáis a outra, salvo neste caso. Vamos, de feito, a centrarnos neste grupo de 3 fondos de cabanas. Bueno, o modelo de fondo de cabana neste xacemento é o mayoritario en todos os traballos de autovía. Este modelo definido por 2 sucos asimétricos, con forma de paréntesis enfrentados entre sí, salvo interrumpidos nun punto no que se sitúa acceso, e salvo contadas excepcións na autovía, en todos os casos ese punto de acceso, esa entrada, sitúase no sur-sureste. Veñen definindo un pavimento interior formado por xeabre volteado procedente da excavación do propio fondo de cabana.
bueno, un xabre, un sustrato que en prácticamente todos os casos se corresponde con xabre. E os sedimentos que enchen os sucos están acuñando o propio pavimento. Bueno, se volvemos a imaxe do principio, íbamos falar deste grupo de tres. Ahora, na imaxen vamos a ver primeiro este primer fondo de cabana que está cortado por este segundo. Vemos aquí o fondo de cabana que responde a esa estructura que decíamos, que está cortado por este fondo de cabana posterior. Temos esta imaxe, unha vez rematada a excavación, unha imaxe de lado oposto, e temos aquí estes mesmos dous fondos de cabana, este que cortaba o que veíamos antes, que está acaroado a este outro fondo. Vemos que comparten un suco que resulta especialmente estreito se temos en conta o tamaño dos sucos que hai non só no conxunto da xacemento, senón en concreto neste grupo de tres fondos de cabana. Vémoslo agora con máis detalle. Isto nos leva a interpretar como hipótese sempre que ambos fondos de cabana non só compartían un suco, senón posiblemente tamén estiveran compartindo unha parede común. Porque parecenos que a anchura, isto non excede os 30 centímetros, debe ser moi estreito para poder, digamos, que construir as dúas estructuras. Veíamos na imaxe do principio, os decía que este xacemento ten unha gran densidade de estructuras en negativo, había moitísimos duratos de poste e casi todos eles están acotando superficies, neste caso unha superficie circular, pero en ningún dos casos, a diferencia de fondos de cabana, en ningún caso pudo comprobarse que estas superficies delimitadas por duratos de poste tivesen asociados pavimentos. O xacemento está delimitado por zanjas, por gavias, están dispostas en paralelo e, salvo un fondo de cabana que se sitúa no exterior, todos os demais están situados no espacio que consideramos o interior delimitado polas gavias. Non existe ninguna diferencia estructural, polo menos, entre ese fondo de cabana situado fora do xacemento e fondos de cabana situados no interior. Vemos que as gavias esténdense fora do ámbito de intervención arqueológica. Bueno, temos aquí outra vista desas gavias e logo a vista das gavias excavadas. Teñen todas unha sección en U, están enchidas por excavadas no sustrato, enchidas por os depósitos terrosos, e ningunha delas foron localizadas estructuras de pedras que pudiéramos relacionar con bases de empalizadas, aínda que, bueno, a función de delimitación do xacemento eu creo que é clara. E ora vamos pasar ao xacemento de Xesteira das Palinas. O xacemento de Xesteira das Palinas é, desde o meu punto de vista, o xacemento máis destacable dos excavados na autovía. Bueno, temos unha vista aérea. O xacemento, digamos que ten, por así dicilo, tres momentos. Hai un momento representado por dous fondos de cabana do calcolítico. Temos outro calcolítico bronce. Temos que teríamos nesta zona, tamén se vinculan a ese momento uns silos, unha gavia que aporta materiais de época romana. E logo temos, noutra parte do xacemento, unhas foxas de incineración, que, bueno, un campo de furras. Vamos a ir co primeira zona da que falábamos. Temos un fondo de cabana, é o único que vamos ver dos dous que se localizaron, bueno, porque hai que facer selección, se corresponde efectivamente con o mesmo modelo que veíamos antes, de dous sucos curvados, enfrontados entre sí, con unha interrupción o sur-sueste no que se sitúa o acceso, e cun pavimento de xabre volteado procedente de excavación do propio fondo de cabana. E o que presenta é unha planta en espiral na que un dos sucos se desenvolve dando, digamos que
rodeando parte da estructura da planta e xerando un acceso protexido, polo que se estende tamén o pavimento interior da cabana, e que faría como unha entrada protexida casi formando un pequeno corredor. Temos dous buratos de poste que arqueolóxicamente non podemos determinar de forma estricta que estén relacionados coa cabana, pero que como hipótesis de traballo si estamos barallando en que digamos que virían a continuar esta estructura que estaría protexendo o acceso á cabana. E bueno, vamos pasar, eu creo que a parte máis interesante. Bueno, ese fondo de cabana e máis outro están puntualmente afectados por unha gavia de época romana que os comentaba ao principio. Non vamos entrar nela porque é unha gavia de, que entendemos que é un drenaxe en relación coa explotación do medio agrario, e non ten, en principio unha entidade como para que este nesta selección. Aquí estamos vendo unha foto tomada durante os traballos de seguimento arqueolóxico que foi nos que se puderon detectar as fosas de incineración. Bueno, que non se terían podido detectar de outra maneira, eu creo que máis que no propio seguimento. Bueno, vamos a ver algunhas. Se excavan un total de 39 fosas de incineración de dimensións moi variables, entre 30 centímetros de diámetro e 2 metros de diámetro, aunque, bueno, as moi representativas exceden en pouco o metro, un metro 30, e a fondura varía entre os 40 e os 90 centímetros, pero bueno, as de 90 centímetros de fondo son tamén excepcionais. Presenta unha estratigrafía moi simple na que existe un depósito terroso que enche a fosa que está cubrindo un depósito de pedras. Este depósito de pedras é claramente intencional, pero non a súa disposición é aleatoria, non se observa unha disposición coidada na que se busque que as pedras estén nunha determinada inclinación ou formando ou definindo unha forma clara. E son pedras en a que están presentes todas as litoloxías existentes na zona, e non hai pedras, digamos, que teñan que traer de sitios moi afastados. E a fosa está excavada no sustrato natural e sempre teñen todas un fondo cóncavo máis ou menos acusado. Bueno, este outro exemplo de... Bueno, vamos ver varios exemplos e vamos ver que todos responden a unha estructura semellante. As fosas teñen, decíamos, que todas forma ovalada ou circular, aínda que, bueno, salvo excepcións, as que teñen as formas ovaladas suelen ser formas tendentes a forma circular. Bueno, entre as pedras vemos que incluso hai algún seixo, pero bueno, son... digamos que en todos os casos son pedras existentes na zona. En todos os casos tamén aparecen restos cerámicos en todas as fosas que se corresponden a cerámicas realizadas con arxilas locais e con desgrasantes de micas ou seixo. Bueno, hai perfiles en uns casos abertos que combinan formas abertas e pechadas, noutros casos son formas lobulares, en xeral as formas hai algunhas reutilizacións das fosas de incineración. En xeral os cacharros máis antigos responden a fosas a formas globulares, e despois tamén se observa que os de cocción reductora son ser os cacharros de maiores dimensiones e os de cocción oxidante os máis pequenos. Predominan sempre as formas sen decoración, e cando teñen decoración son decoracións con incisións verticais. En todos os casos as cerámicas, insisto, en que aparecen en todas as fosas, aparecen sempre moi fragmentadas, ademais en anacos moi pequenos. Bueno, unha interpretación un pouco máis simple diría que foron depositados de forma pouco cuidadosa, pero estando en un contexto funerario, pois, bueno, non resultaría extraño que foran roturas intencionais, como acostumbramos a ver moitas veces en contextos funerarios.
e, en algúns casos, aparecen axuares especialmente especialmente importantes. Neste caso destacamos pues, unha fíbula de codo tipo Huelva que nos estaría dando unha cronoloxía para o xacemento de finais de idade do bronzo, principios do ferro, que para este tipo de xacemento non deixa de ser ata certo punto unha cronoloxía un tanto tardía. Bueno, vemos a fíbula unha vez limpa. Ben, o xacemento aparece delimitado por unha gavia. Bueno, me saltei isto de correr, ten os seus problemas. O xacemento está situado a media ladeira, nun emprazamento que se define como un pequeno espolón. Está delimitado por unha gavia con forma moi variable. Temos seccións en U, sección en V, que está excavada no sustrato, enchida por un sedimento terroso, no que xa topan pedras tamén de distinta litoloxía, non dispostas non de maneira continua, con unha disposición pouco cuidada, pero en xeral presentan un buzamento favorable á pendente do terreo, e que estamos interpretando como unha espiña que serviría de sucesión a unha empalizada. Hai que destacar que todas estas pedras aparecen sempre asentadas no depósito que encha gavia. En ningún caso están asentadas sobre o sustrato no que está excavada. Ben, pasamos ahora a ver outro xacemento. Este é un xacemento que se excavou no Concello de Palas de Rei, en Montallán. Dirixino eu, excavamos 4 fosas de combustión, 6 fondos de cabana, unha gavia de cronoloxía romana. Novamente, a gavia de cronoloxía romana está afectando as estructuras, a interpretamos novamente como un drenaxe relacionado con explotacións agrarias, e, bueno, tampouco vamos a entrar ahora a ver esta gavia. Bueno, vedes que o xacemento está dividido, por así dicilo, ou polo menos as estructuras están documentadas en 2 ámbitos lixeiramente separados. Sin embargo, formalmente non se atopan diferencias entre as estruturas dun ámbito e de outro. Bueno, este temos un fondo de cabana. Algúnas das fotos deste xacemento as incorporei precisamente esta noite en relación con algunha das intervencións do día de onte. Ben, temos un fondo de cabana que está definido, como todos os que vimos hasta agora, por 2 sucos excavados no sustrato, esa forma de paréntesis enfrontada, cunha interrupción na que se sitúa a entrada, e que definen un pavimento de xabre volteado procedente da excavación dos propios sucos. Vemos os sucos asimétricos. En este caso, se os fixades, existe na superficie uns pequenos seixos de un centímetro por un centímetro, en algún caso un centímetro por 2 centímetros, que están incorporados á propia superficie do pavimento, que interpretamos que foi feito de modo intencional, posiblemente para darle unha maior consistencia. Vemos unha sección e non aparecen nas, digamos que no paquete de xabre volteado. Vemos aquí que está acuñado por depósitos terrosos que enchen os sucos. Non aparecen eses pequenos fragmentos de seixo que sí aparecen na superficie do pavimento. Por eso bueno, consideramos que claramente hai unha intención en depositarlos. Vemos aquí un segundo fondo de cabana. Vamos a verlo xa en fase de excavación porque va a ser moito mellor. Este responde a un tipo de gavia corrida na que a sección presenta unha sección recta na cara interior do fondo de cabana e unha sección en V na cara exterior. Vemos que un dos sucos se desarrolla en maior medida que o outro, alongándose na zona de interrupción de entrada, e o pavimento, un pavimento no que tamén se identifican esos pequenos seixos, esténdese non só
non xa ocupa o interior da cabana, senón que esténdese nesa zona que está delimitada por este xuco maior e que ven a xerar un espacio, digamos que intermedio, entre o exterior e o interior. Vémolo ahora excavado e aquí vexe moito mellor como ese pavimento esténdese fora do espacio delimitado polo xuco. E vemos que o pavimento responde a un pavimento de xabre volteado novamente procedente da excavación do xuco e disposto, acuñando ese pavimento, tenemos parte dos sedimentos que rellenaban o xuco. Este é outro fondo de cabana que corresponde a unha tipoloxía diferente definida por un único xuco en arco, e fixadevos que está abrazando un pavimento que tamén é de xabre volteado procedente da excavación do xuco e que, como nos casos anteriores, na súa superficie aparecen uns pequenos xeixos que non están, digamos, que non vamos a identificar no que é o resto do xabre volteado, senón exclusivamente na superficie, no que eu creo que é unha clara intencionalidade de realizar este pavimento. Temos que dicir que neste momento de excavación nos chegamos a plantear se realmente estábamos excavando un fondo de cabana ou, mellor, unha raíz, pero digamos que estas características deste pavimento asociado, que é exactamente igual aos outros pavimentos excavados nos outros fondos de cabana, pues, fillo que nos decidiramos por esta interpretación. Bueno, témolo aquí excavado. E bueno, hai o seguinte xacemento do que moi brevemente tamén quería falar. É un xacemento un pouco peculiar. Son tres fondos de cabana, unha foxa de inscripción indeterminada, pero na que si se localizou algún material romano, é un forno de época romana para cocción de materiais de construcción. Bueno, temos unha foto aérea, temos os fondos de cabana nesta parte do xacemento, temos o forno romano e temos aquí unha foxa na que se localizaron materiais de época romana. Bueno, nos vamos a centrar nestas estructuras. Bueno, como podedes ver, a estructura é completamente diferente. Estamos ante uns fondos de cabana, unha gavia corrida, que están delimitando un pavimento. Bueno, son perfectamente circulares, os tamaños poden variar entre os 2,40 m da máis pequena que temos aquí, ata case 5 metros ou 5 metros no maior que temos aquí atrás. Bueno, son perfectamente circulares, están delimitando un pavimento que corresponde ao sustrato natural non alterado máis que na súa superficie, que foi sometido a un traballo de nivelación para adecuálo precisamente a pavimento. Temos aquí o fondo de cabana que habíamos antes xa excavado. Bueno, no traballo de seguimento, pues, bueno, si sufrió aquí unha pequena alteración. Este é o fondo de cabana de maior tamaño, ten 5 metros de diámetro. En él se identifica pedras de litoloxía diversa dispostas no eixe do suco que define, bueno, da gavia que está definindo o fondo de cabana, e aparece non asentadas, digamos que no fondo que está excavado no sustrato, senón no sedimento que está enchendo esa gavia. A disposición destas pedras, desta espiña, non é continua, senón que se concentra nunha zona e logo temos alguna aillada, pero fixadevos que en todos os casos non están asentadas sobre o fondo da gavia, senón que están dispostas, pois, nunhas pequenas setas que deixamos no momento de excavación. Vedes aquí outra vista. E ben, se vamos a imaxe do principio, falábamos, cando comentábamos o primeiro dos xacementos, que un dos problemas desta intervención en xeral deste tipo de intervencións é que ao final simplemente estás traballando no ámbito afectado pola obra ou como moito na franxa de expropiación da obra. Neste caso
temos aquí os tres fondos de cabana, non se detectou ninguna estructura que o delimite, polos materiais asociados as estamos datando nun ferro inicial. Temos estruturas semellantes no Castro da Graña, no Concello de Toques, si é certo que no contexto dun castro, teríamos quizá o paralelo máis próximo pola súa disposición nun espacio que non corresponde exactamente a un, que non corresponde a un castro, non exactamente non corresponde a un castro de ninguna maneira, no xacemento de Mercado dos Mouros en Valga. Bueno, estes eran os catro xacementos nos que eu tiña especial interés, entonces creo que nos sí nos vai dar tempo a ver un pouco máis dos outros. Temos unha intervención de excavación de fosas, 105 fosas carboeiras que foron excavadas por Xosé Ramón. E tamén asociados fondos de cabana, son fondos de cabana no que podemos ver. Vou agora pasar estas fotos moi rápido porque eu creo que é casi mellor ter unha lixeira idea do que está aparecendo. Non presentan digamos que nada moi diferente aos casos anteriores, salvo que nun dos laterales, en lugar de tratarse dun suco, o que temos son grandes furados de poste. Temos un fogar. E despois temos varias gavias de época moderno contemporánea, que a veces os arqueólogos nos olvidamos de que as estructuras en negativo tamén poden ser deste momento, que están relacionadas, neste caso relacionamos cun cómaro que responde ao parcelario tradicional da zona. Outra intervención, tamén dirigida por Xosé Ramón, foi a excavación de 99 fosas, 60 delas son gran fosas carboneras que teñen unha estrutura, por outra parte, moi semellante ás que podían explotarse tradicionalmente pois hasta o século XIX. Son todas fosas, xa temos aquí a dimensión, entre 0,80 e 1,20, de forma circular ou ovalada, que presentan un depósito de amortización formado por materiais terrosos de color marrón, bueno, pardo, que están dispostos sobre os restos da combustión dos materiais empregados para a fabricación do carbón vegetal. E, a súa vez, estes restos están dispostos sobre o propio fondo de excavación da fosa, no sustrato, que ten unha forma cóncava. En algúns casos, hai reutilización destas fosas carboneiras. Vemos aquí a mesma estructura, os materiais que colmatan, empezamos de abaixo, os restos non recollidos da combustión, os materiais terrosos que están colmatando esa gavia, unha nova reutilización con materiais que non foron recollidos, materiais de combustión non recollido, e unha nova amortización da fosa. Bueno, esta é a mesma fosa unha vez rematada a excavación. Outra das intervencións en Richinol, cerca de Melide, tamén dirigida por Xosé Ramón. Neste caso vamos pasar estes fondos moi rápido. Temos aquí unha fosa, perdón, un fondo de cabana. Espera, me pasou o mesmo que a María. A ver si, aquí está. Un fondo de cabana e asociado a unha fosa. Témola aquí, se excavou simplemente esta mitade do fondo de cabana. Temos unha gavia asociada a ela que parece estar delimitando unha zona o norte do fondo de cabana, que varios furados de poste que interpretamos que están delimitando un ámbito ao redor do fondo de cabana. Na autovía, en todas as intervencións, os fondos de cabana prácticamente sempre teñen o seu acceso polo sur-sueste, salvo neste caso en que o tempo polo oeste. Cinco minutos, vale. Aquí ahora o que temos é, na mesma intervención, se detectou un silo
un silo que ao principio se interpretou como unha estrutura de combustión polas terras rubefactadas que cubrían, no silo estaba enchido por pedras, e aquí apareceu un fragmento de campaniforme. Outra intervención tamén que dirixe Xosé Ramón, como podes ver, teria sido mellor que estivera Xosé Ramón hoxe aquí, non eu, no Castro de Campos, pois, vemos o castro, témolo aquí situado, é un castro pois, con unha forma bastante cuadrada, bueno, habería que ver que clase de castro se trata, o ámbito marcado pola autovía e a disposición das ondaxes. Nestas ondaxes o que se localizaron foi moitísimo material de época galaico romana, numerosos furados de postres excavados no sustrato que se interpretan como relacionados con parcelaciones agrícolas, e un socalco, un antigo socalco, que non hai realmente non hai evidencias arqueolóxicas que permitan relacionarlo co xacemento castrexo. Nunha intervención que dirixe Víctor Tomás, tamén no Castro de Campos, se excavou o camiño de acceso ao castro. O castro é este de aquí, como vos dicía, ten unha forma un tanto extraña. Esta é a zona de autovía, e aquí se vedes esta sombra, se corresponde, bueno, non se ve moi ben a foto, se corresponde con unha gavia que está relacionada co camiño de acceso ao castro. Está pavimentado cuns pequenos cantiños de cantiños rodados de río e areas. Bueno, vedes aquí como sería ese pavimento. É delimitado o camiño por unhas gavias que poden ser simples delimitacións do camiño ou poden ser gavias de drenaxe moi longas, identifican en 36 metros de longitude, pero sabedes que a potencia e a anchura variable moi variable. Temos esta imaxe unha vez acabada a excavación, vemos que están excavadas no sustrato. Despois, un xacemento que excava Emilio Ramil cerca dun petróglifo de Regada, nel se atopa un fondo de cabana, varias estruturas de combustión e un posible vertedoiro de restos de combustión. Bueno, temos estruturas de combustión que formadas por un encamado de pedra, entre elas un sedimento con claro afectado polo lume, os restos de carbonización, e bueno, temos tamén un fondo de cabana que responde a mesma estrutura que vimos anteriormente, con xucos asimétricos. Bueno, non vamos insistir neste tema. É un único fondo de cabano que se localiza neste xacemento, entendemos que é unha ocupación puntual. Vemos aquí o fondo de cabana, as estruturas de combustión excavadas, e aquí temos unha estrutura indeterminada. Hai unha depresión do terreno, unha depresión natural que está enchida por pedras que non teñen unha función clara e que tal vez poda ser un basureiro onde iban parar os restos das estruturas de combustión. E finalmente temos unha gavia que afecta o xacemento, unha gavia en sección en U, que interpretamos como de época moderna contemporánea polos materiais asociados e que está relacionada coa parcelación agraria. Temos outra intervención tamén que dirixe Emilio Ramil, un xacemento que se interpreta como unha explotación agraria de época romana. En el localizamos, se ven casi mellor nesta imaxe, unha gavia con un conxección en U e o fondo cóncavo que está delimitando o xacemento. No xacemento que se documentan son varias estruturas de combustión. Estas estruturas de combustión están en elas aparecen restos de pallabarro, moitísima cerámica de uso doméstico e cerámica de construcción, fundamentalmente tébula. Estes fogares están excavados no sustrato natural, nun rebaixo realizado no sustrato natural. E bueno, creo que non me pase demasiado tempo. Bueno, moitas gracias.